Ben, bo día, imos proceder ao acto de inauguración breve desta xornada. Agradezo a presenza das persoas que están xa na sala, tamén as que se incorporarán ao longo do día con toda certeza e os que tamén ao longo do día, incluso no futuro, nos seguirán a través de internet, non? Todos os anos nos reunimos no mes de novembro para facer, non diría que unha homenaxe, pero en certo modo tamén o é, non? Polo menos para recordar ou para reflexionar de arredor dunha figura do pensamento universal e este ano quen nos congrega é Sigmund Weil, que vai ocupar a xornada toda de hoxe. Acompáñanme na mesa Carme Adán, que é a nosa coordinadora da sección de pensamento, da nosa moi activa sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, que todos os anos nos ofrece un programa continuado ao longo de todos os meses, o que vos convido a todos a participar. Digo participar porque realmente a programación que parte desta sección é unha programación que tende justamente o intercambio, non diría tanto o debate, que tamén pode xurdir, como realmente o diálogo entre persoas de distinto tipo, de distintas sensibilidades, de distintas formacións que se reúnen de arredor de un tema que vai tomando unha perspectiva ou unha fasquía diferente en cada nova xornada, non? Por tanto, do que se trata é de pensar xuntos de arredor dos temas que a sección nos vai ofrecendo, non? É o caso tamén de hoxe, trátase de recordar a figura dunha grande pensadora do século XX, pero ademais de refrescar o coñecemento que cada un deles de vós teña sobre ela, tamén de avanzar un pouco tamén adiante nese coñecemento e na apreciación do legado que nos deixou, non? Acompáñame tamén na mesa Celia Pereira, que é realmente a coordinadora da xornada de hoxe, a coordinadora tanto do programa como tamén da súa execución, do seu desenvolvemento, e ela exporá con mellores palabras que a min que foi o que pretendían facer e que é o que esperan da xornada de hoxe e da vosa participación, porque estades aquí non como espectadores e espectadoras, sino como participantes nese debate ou nese diálogo que ten que ser realmente frutífero para todos, non? Entón, en primeiro lugar, Carme Adán e despois Celia Pereira. Bo día a todas e a todos. Moitísimas grazas á presidenta do Consello da Cultura por estar nesta sesión de apertura da xornada, polo seu apoio á sección e a todas as actividades que vimos desenvolvendo. Tamén quero agradecerlle ás persoas que forman parte do programa, tanto as conferenciantes que se achegaron a participar hoxe, como, e se me permitides, as persoas que as presentan, porque son persoas que participaron activamente e contribuíron moitísimo ao desenvolvemento da sección de pensamento, que contribuíron moito, polo tanto, ao desenvolvemento do propio Consello da Cultura Galega. A todas elas, tanto a Jorge, a María Xosé, a Ascensión e a Juan Casares, grazas por estar, que é unha forma tamén desa continuidade que existe no traballo dentro do Consello. Celia Pereira é a coordinadora desta xornada. Ela tivo moito interés en todas as xuntanzas que teñábamos da propia sección de pensamento en debatir, en traballar alrededor da figura desta filósofa, e neste momento que temos que salir outra vez á rúa, aos medios de comunicación, a ter presencia nas redes sociales para volver outra vez a reclamar, a reivindicar a presenza da filosofía no ensino, que como, unha especie de constante, cada 4 anos, cada 6 anos, temos que facer como está, reclamar a presencia da historia da filosofía, da ética, de calquera das disciplinas que conforman a filosofía, que é mellor que estemos nunha xornada de filosofía con unha pensadora, xa que parece que tímidamente os programas de historia da filosofía van a abrir a porta ás mulleres pensadoras. Agardamos que isto sexa non abrir a porta así un pouco para a entrada de unha que
sino para unha entrada a todo o que significa o pensamento feito por mulleres dentro da historia da filosofía, pois, en sentido, esta xornada tamén vai a ser un punto de encontro para moitas das persoas, tanto profesoras de filosofía, como estudiantes de filosofía, como persoas que apoian que esta presencia da filosofía nas aulas. E, se me permitides, esta presencia da filosofía nas aulas quero traela as propias reflexións que facía esta autora, a propia reflexión de Simone Weil. Ela falaba de esa necesidade de ensinar a pensar, porque o pensamento non é igual que outras obras colectivas, ainda sendo unha obra colectiva, necesita de un desenvolvemento persoal, de que cada persoa o interiorice e o desenvolva. Privar ao alumnado, privar a sociedade desa capacidade crítica, desa capacidade de pensar, sería privarnos a todos e a todas dunha obra colectiva e, desde logo, que coartarnos a nosas capacidades de cidadanía e de liberdade. En sentido, moitas grazas a todas que estades aquí, a todos os conferenciantes, por o desplazamento e ese esforzo, aos traballadores do Consello da Cultura e, sobre todo, a Celia, que para mí unha amiga e que puso moitísimo esforzo en que esta xornada se realizara, que estemos todas e todos aquí, que podamos compartir un día de pensamento colectivo, de poñer ideas sobre a mesa, de debatilas e de un pouco contradicindo ese decir de Simone Weil que o pensamento sea unha obra tamén colectiva de suma. Moitas grazas. Pois, bo día, moitas grazas por participar nesta xornada, grazas ás ponentes e aos ponentes por ter aceptado, e para min, máis que un traballo a verdade foi un prazer e até certo punto o cumprimento dunha débeda, e tamén me satisfai en especial, como resaltaba Carme, o feito de que as 4 persoas que van estar introducindo, presentando as mesas, pois sexan persoas que formaron parte até hai moi pouco da sección de pensamento e que a súa chega e a súa contribución para que medrase pois foi moi importante. De feito, este foi un empeño que xa tiñamos e especialmente Jorge máis eu, aínda que era un acordo xa da sección, desde hai moito tempo queríamos dedicarlle unha xornada a Simone Weil, o que pasa que despois, por unhas circunstancias ou por outras, non puido ser até hoxe, pero é algo para celebrar. Estou moi contenta polo programa que nos quedou, pola xente que participa e polos distintos enfoques, ademais porque se trata de persoas que desde hai anos veñen investigando e afondando arredor da figura de Simone Weil e con esa interacción da nosa xente da sección de pensamento que creo que vai ser moi fructífera e moi enriquecedora. Neses tempos escuros dos que falaba Hannah Arendt, eu creo que Simone Weil é unha boa mostra que imos ter a oportunidade de afondar no seu pensamento e de poñelo en contraste tamén con toda a súa intensa actividade na súa curta vida e acción, e que de aí imos poder tirar conclusións relevantes para continuarmos nuns tempos en que leccións dese tipo creo que ainda siguen sendo precisas, non só para a reflexión, senón tamén para a acción. Así que, por todo iso, moitísimas grazas a toda a xente do Consello da Cultura Galega tamén por facer posible realizarmos esta xornada desde todos os planos, que sexa un día propicio para todas, que eu creo que iso contribuirá a facermos unha sociedade mellor, que o necesitamos moito. Grazas. Digo que, sin máis, chamamos á mesa a Jorge Álvarez, que presentará a Rosa Ríos, a que lle agradecemos que suba tamén.